A súa depuradora e o saneamento local. A Xunta financia os traballos de mellora na depuradora que finalizarán neste exercicio. A Xunta investiu máis de 1,1 millóns de euros na depuradora de Lousame. O alcalde do municipio, Esteban Ares, destacou que se trataba dunha actuación necesaria e cuxo desenvolvemento está a ser moi complexo. Porque é unha obra moi grande que vai dar servicio a toda esa zona do colexo e das casas do alrededor e vai marcar un antes e un despois, digamos, nesos núcleos. Pero sí que é verdade que, digamos, é moi complexa pola zona na que se sitúa, porque está ao lado dunha carretera, hai que ter cuidado exactamente onde se vai a situar, entonces están facendo, temos moitas reunións con urbanismo, co departamento de obras e cos propios enxeneiros da Xunta de Galicia, porque, bueno, hai moitas cuestións aí a tratar. É unha obra que esperemos, aínda que é de gran magnitude, que ao longo do 2026 poida estar rematada e dando xa servicio a todos os veciños. Outro aspecto esencial para Ares é o saneamento. O rexedor local afirma que se trata dun servizo básico ao que ten que ter acceso toda a veciñanza. A alcaldesa avanzouse moitísimo no porcentaxe de saneamento aos veciños que lle chegaba. É verdad que siga habendo veciños e siga habendo núcleos que todavía non hai saneamento, pero que temos que ter en conta que somos un concello moi pequeno, cunha extensión enorme. E claro, eu sempre poño o mesmo exemplo. Isto non é, digamos, coller na Alameda e facer unha obra e lle dar servicio a todos. É que nós temos que facer unha obra de saneamento mellor para un núcleo de 5 casas. Claro, esa é unha inversión xigante. Para nós é moi costoso facelo. Entonces, que nos provoca iso, lamentablemente? Que vayamos pouco a pouco, que vayamos, digamos, máis lento do que nos gustaría. E a parte dos custos para pequenos núcleos, que evidentemente teñen o mesmo dereito que o resto, por suposto, pero claro, temos que ir pouco a pouco. E despois a veces nos encontramos tamén cas propias dificultades do terreno. Xa que moitas veces as pendentes ou a falta delas poden complicar esas obras e incrementar o seu custo. Nese sentido, consideramos e así manifestamos a todos os veciños que o tema do saneamento, como igual que o tema da cobertura de fibra en todo o territorio, son servicios básicos que hai que intentar, como poidamos, aceleralo e chegar a todos os veciños, porque ao final, por vivir no rural, non deberíamos ter menos dereitos cos que viven en núcleos urbanos.